Programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos un novo programa de Falemos e abordaremos tres concellos importantes e tres proxectos e tres análisis que son interesantes e espero que sean do seu gusto. Estaremos como novo portavoz desde fai 2 meses do Partido Popular no Concello de Barro, Víctor Sánchez Oubiña. Era o número 2 da candidatura no ano 23, renuncia o número 1 fai un par de meses e colle a portavocía. Un mozo que emprende e que vende novas xeracións do Partido Popular e que nos ven a contar o seu proxecto e a súa andadura e a súa experiencia neste cargo como portavoz do Partido Popular no Concello de Barro. Estaremos tamén que a semana pasada se producía un pleno bastante tenso na illa de Arousa, donde o portavoz do Partido Popular era expulsado e que nos ven a contar que pasou, por que pasou e que está pasando e, aparte deso, facer análisis e balance da legislatura e da xestión do bipartito PSOE-BNG no Concello de Ailla. E para iso ven o portavoz do Partido Popular, que foi expulsado, Matías González. E abrimos este turno de análisis e de intervencións no Concello de A Pobra do Caramiñal. Saben que ali funciona un cuatripartito desde fai 2 anos, desde xullo do ano pasado, porque retrasaron un pouquiño as negociacións, agora nos las contará, e ven o que é chave. Dou a chave para un lado, podía dar para outro, pero doulle para a esquerda e fixo o cuatripartito de lei Sobrido. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boas noites, gracias por invitarme a estar aquí, un saúdo a todos os veciños da Pobra que nos vexen. Claro, encantado de traerlo, ademais é a primeira vez que ven. Neste tempo pasaron o alcalde, pasou o BNG e pasou o Partido Popular, e vostede o que ven hoxe, vostede é concelleiro de Independientes por A Pobra e, aparte deso, terceiro teniente de alcalde con competencias en Facenda, Deporte e Xuventude. O primeiro que hai que preguntar, como chave, fai 2 anos, por que dou para un lado e non para o outro? Realmente nós nos presentamos ás eleccións cun lema que era confiar para cambiar. Nós o que queríamos sobre todo era cambiar certas cousas que víamos que no Concello non funcionaban. Isto non quere dicir
mas eu dixen en todos os mítines que os que estaban gobernando fixeran todo mal, é dicir, había errores, lóxicamente, como podía haber no outro lado. Que pasa? É verdad que nós na campaña eu tiña unha lista moi plural de xente que estuvo nas filas do PP, que estuvo noutros lados, entonces o que decidimos foi en campaña intentar dar ese mensaxe de animar a xente a que nos apoyara independientemente de por onde se movera, sin desvelar moito o que nós internamente tiñamos como liñas roxas que sempre puxamos, que unha era ademais nadie da miña candidatura, da miña lista quería ao señor Durán de alcalde, só foi unha liña roxa, non a comentamos, lóxicamente non la agardábamos para as negociacións, que non sabíamos se iba a haber unha negociacións porque dependíamos de o resultado que quitáramos. E a outra era, lóxicamente, entendíamos que Lois, que era o que estaba de alcalde nese momento, pois non había feito todo o ben que debía, entonces que tamén facía falta un cambio de alcalde, un cambio de alguén que liderara pois un equipo novo, ou o equipo, aínda que houbera xente que se quedara, pero de outra maneira. Entonces por eso optamos por esa opción. Digamos que o non co señor Durán era por algo político, personal? No, vamos a ver, a nadie se lle escapa que eu co señor Durán non teño unha relación cordial, pero non teño unha boa relación. Eu estuve con el traballando cando eu cheguín de feito a estar presentado nas listas do PP, estando o señor Durán. Tuvemos as nosas diferencias, a mí non me gusta a forma que ten de traballar, a forma que ten de tratar as persoas que foron parte do seu equipo, e polo tanto entendía que non me iba a meter, se de min dependía, nese berenjenal, aparte de que levaba xente na lista que a min pois me transmitía certa desconfianza. Entonces, pois simplemente eu así o transmitín nas negociacións previas que tuvemos. Sempre fui moi claro nese aspecto con él. Bueno, recordemos para a audiencia, Partido Popular 6, Nos Pobra 3, BNG 2, PSOE 1 e Veciños Independentes de A Pobra 1. O cal, digamos que 6 ahora mesmo está na oposición, que é o Partido Popular, e 7 gobernando. Correcto. Como é o goberno con 3 máis? Bueno, o goberno é... O primeiro que te digo dicir é que temos unha relación todos cordial, é dicir, lóxicamente sería imposible levar un barco como é un concello como a Pobra de Caramiñal, onde a xente vive a política de maneira moi intensa sin ter cierta unidade. É verdad que en algúns temas podemos discrepar, pero ao final sempre acabamos chegando a algún punto de encontro. Eu, por exemplo, que son unha persona máis escorado posiblemente ao centro de dereita, nese aspecto me diferencio un pouquiño máis dos meus compañeiros, tamén aprendo cousas deles, igual que eles aprenden cousas miñas. Ao final é simplemente ter unha balanza e mantela máis ou menos equilibrada. Eu sempre o digo, aínda que hai moito agorero que está deseando que rompamos, que andemos mal, creo que o maior exemplo de que este goberno vamos funcionando ben é poñernos de acordo ano a ano para ser capaces de quitar un orzamento. É dicir, ao final o orzamento é un documento importantísimo onde 4 partidos nos estamos poñendo de acordo nas diferentes áreas que levamos en como xestionamos eses recursos. Lóxicamente, todos queremos máis. Eu en deportes querría máis, lóxicamente, pero sei que fai falta noutras áreas tamén. Entonces, esa forma de velo, de ceder polo ben, pois ao final fai que o levemos ben. É dicir, logo falamos dos orzamentos, que ademais lle corresponden a vostede na área de Facenda, non? E falaremos de impostos e falaremos de todo eso. Pero, digamos que o centro-dereita, digamos que nun pacto destos, xoga máis as persoas que a ideoloxía? A nivel municipal, sí. Eu penso que a nivel municipal eu... Sí, e a outra cuestión, así como vostede lle puxo a Nos Pobra condicións para que non fora o exalcalde, non podía ser, se o señor Durán non fora alcalde, vostede... vamos a ver, nós... Se o PP cambiara o candidato, digamos. Se o PP, o problema que ten o PP actualmente é que non é só o candidato, é dicir, hai que ter en conta que ten xente na súa propia candidatura que tras as eleccións municipales, tras toda a negociación que hubo, tras a opción polo que o meu partido optou, non recibimos insultos, é dicir, insultos de xente da candidatura do PP en redes sociales. Entonces, claro, que se me plantee que goberne con certas persoas é moi complicado, é dicir, porque hai que deixar a un lado personal do que é o político. Eso sempre hai que saber diferenciar. Que pasa? A nivel municipal eu penso que a ideoloxía non conta tanto, porque senón non tería sentido que unha persona que ven do PP, o BNG, por exemplo, que é totalmente opuesto, por decirlo de alguna maneira, optara ou respetara ter un compañeiro
que independentemente que agora está nun partido independiente, estou moi feliz ca elección que fixe no seu momento, claro, que foran capaces de convivir, e convivimos ben, non hai problema. Nalgúna cousa discrepamos, lóxicamente, pero igual que discrepan entre dous que se levan máis de izquierda, por dicirlo de alguna maneira. É dicir, a nivel municipal a ideoloxía non é tan importante, e a xente, de feito, notase en todas as eleccións que hai. Non é o mesmo resultado que ten, por exemplo, por poñer un exemplo, o PSOE ou o PP a nivel municipal que o que ten nunhas autonómicas ou nunhas generales. A xente vota moi diferente. Entonces, eu penso que a nivel municipal influye moito o que che transmite a persona e o equipo que leva detrás. Penso que influye máis eso que outra cousa. Como resumiría estes 2 anos de convivencia política e digamos que de resolución ou de xestións municipais? Bueno, vamos a ver, o balance que teño que facer é positivo no sentido de que, primeiro, fomos quen de todos os partidos os que decidimos tirar para diante ou formar este cuatripartito, poñernos de acordo nas cousas que son máis importantes. E pois unha cousa importante que fixemos foi analizar que problemas podía ter o Concello. Eu plantei que nun Concello como o noso, cunha carga de traballo na área de secretaría bastante potente, ademais tendo un secretario que estaba pendiente de irse para outro sitio porque había ganado a plaza de interventor, facía falta, independientemente de que che poda vir un habilitado ou non, un técnico. Entonces, eso foi o primeiro que fixemos, intentar dotar de personal aquelas áreas suficientes para que o Concello funcionare. Agora xa estemos dotadas, hai un técnico, hai unha administrativa xunta na Secretaría, e eso agora a xente vai non empezar a notar, é dicir, nós primeiro tuvemos que vestir o que é o Concello para o seu funcionamento, e ase de empezar a notar. De todas formas, a xente sí que foi notando, porque en tema de mantemento fíxose moita mellora, se destinou moitos máis cartos o que é desbroces, asfaltados é verdad que sempre é insuficiente, ainda que se está destinando máis, e unhas instalacións deportivas fixen tamén bastantes inversións de reparacións, de cousas que os clubs me foron pedindo. É verdad que sempre che piden máis do que ti lle podes dar, eso é verdad. Bueno, é ben que teñan esa ambición, pero bueno, eu sempre son moi claro e lle digo, este ano podo isto, este ano podrei isto, para o seguinte podrei isto. Nunca se conforman, está ben, tamén ser inconformista é bo. Se aumentaron as subvencións tamén no que son os clubs deportivos, os programas sociales creo que fomos aumentando, o bienestar animal aumentouse, certas partidas, é dicir, creo que o balance é positivo. Eu penso que a xente agora, entre este ano que ven, vai notar, sobre todo no tema de inversión, que hai para invertir 1 millón de euros que nos ven do POS, a xente vai non empezar a notar, pero porque agora temos a capacidade suficiente para poder licitar todas esas actuacións, a ter o personal suficiente nas áreas que eran importantes. Creo que primeiro que vestir o santo e despois solucionar outros problemas. Pero bueno, eu diría que o balance é positivo e despois, bueno, nunca perdemos tampouco de vista, por exemplo, obras importantes como son Polígono, o Porto, como é a rexeneración das Xunqueiras. Nós tuvemos un montón de reunións, se lle mandou un proxecto a SEA, de ampliación do polígono que nos rechazou, rechazou porque non o vía viable nese aspecto, entonces estáse planteando outro. Está prácticamente ocupado, non? Sí, totalmente. Está todo ocupado, nos planteamos ya sea a Suelo Empresarial do Atlántico un proxecto de ampliación, claro, tiña que analizar se o vía viable, non lo rechazou, entonces nós nunca perdemos, nunca deixamos de traballar neso. Tamén o alcalde tuvo aí atrás unha reunión que a Concellería da Industria para ver outras, ou explorar outras posibilidades, e nós nunca cesamos nese empeño, igual que o das Xunqueiras, agora hai un proxecto que fixo Costa, está pendiente de aprobar en Madrid, estamos pendientes de ver o que nos din, e depois é verdad que Portos, nós xa lle planteamos que o porto comercial é unha competencia deles, primeiro é no que coidar, e segundo, dotalo de servicios e queres que veña outro tipo de industria, outro tipo de que non sea o túnido congelado, pero xa non é algo que o Concello poda facer, por moito que e aí é verdad que eu teño escoitado moito o señor Durán, é que vos non facedes nada, é que nós non temos tampouco máis capacidade de facer máis alá de reunirte, pedir, presentarlle un proxecto que cho aproben ou non, xa non depende tanto de un. Entonces cada un tamén ten que asumir a parte que lle corresponde. Fai un mesiño máis ou menos aprobaron os orzamentos, non? Sí. Como están este ano? Porque ademais suben casi un 18, un 20%, non? Sí, suben un 18,72%. Bueno, a subida explícase fácil porque... En que conceptos? Pois mira, que partidas? Sobre todo aumenta moito a inversión aumenta moito porque o ano pasado en setembro nos chegou un pos adicional bastante extraordinario, bastante gordo, que roza o 1 millón de euros, entonces, bueno, claro, administrativamente, contablemente, ti telo que meter no orzamento, aínda que sea de outra administración, pero bueno, está, digamos, é algo que está aprobado, entonces telo que meter. Despois tamén aumentaron algo as transferencias do Estado. É verdad que aumentaron os 3 últimos meses do ano pasado,
Entonces, bueno, nós facendo unha estimación, pois tamén se aumentou esa partida. É verdad que agora estamos pendientes de que as actualicen, porque como están cos presupostos prorrogados no Estado, siguen che dando o mismo que che viñan dando antes, pero contamos que as actualicen. Pois nós tamén actualizamos dous impostos locais. Un foi vehículos, actualizouse tanto as bonificacións as que se pode coller a xente metendo o vehículo eléctrico e os híbridos, que antes non constaban, e subeuse nada, un 9% que son as tarifas, que non vai a supoñer prácticamente, non é gravoso para os veciños porque, por exemplo, nun vehículo normal supón 2 euros máis. E despois tamén nos vimos obrigados, que eso sí que aí tiñamos un déficit importante, eu plantei aos compañeros que se non me iba a ser moi complicado cadrar un presuposto novo, que era a tasa do lixo, sobre todo pola subida de Sogama. Nós xa viñamos asumindo un descadre de 150.000 entre o que se recaudaba e o que se ingresaba, entonces, bueno, igualouse eses 150.000, e despois, claro, unha vez estaba igualado, e chegou o Sogama e dixo, te meto unha subida. Entonces tiñamos a opción de ou repercutilo, volver a subilo ou repercutilo, ou asumir esa subida. A subida nos supón uns 80.000 euros que asumimos. Bueno, digamos que eso explica un pouco pois esa subida de millón, creo que a maiores é 1.700.000 máis ou menos. E falando de taxas, cales nestes 2 anos, cales subiron no Concello da Pobra? Bueno, a mí non me gusta falar de subida porque realmente non a subes por gusto, digámoslo así. Simplemente, nós o que fixamos foi actualizar a do lixo, porque a do lixo, ademais, a lei de tasas e precios públicos xa che obliga, por decirlo de alguma maneira, que nadie o cumple, ningún concello cumplimos, porque, sobre todo, pensamos no peto dos veciños, de que ti tes que igualar o coste do servicio ao que recaudas. Nós, por exemplo, ahora mismo estamos asumindo 80.000 euros respecto do que nos costa o servicio do que vamos a ingresar. Depois actualizamos a de vehículos, que pasa a recaudación de 464.000 a 500.000, é dicir, é unha subida de 46.000 en todos os conceptos, que xa digo, non se vai prácticamente casi a notar. Depois puxemos as bonificacións que nos parecían, bueno, interesantes. Do vehículo eléctrico, do vehículo híbrido, e nas tasas de lixo tamén puxemos 2 bonificacións novas que nos parecían tamén importantes. Xa había unha que era, se abrías un negocio novo, tiñas bonificado un 50%, e aumentamos 2 máis, que é que se ti és arrendatario, é dicir, se ti tes un piso arrendado e renovas ese arrendamento por 4 anos máis, tamén te podes acoller a unha bonificación do 50% no recibo do lixo, e depois tamén para aqueles negocios baixos que renoven o contrato sin subida do mesmo contrato, tamén durante 2 anos te podes acoller a esta bonificación. Puxémolas pensando un pouco, pois tamén en... E a débeda, como está? A débeda. A débeda. Bueno, a débeda nós témola moi controlada, é unha débeda relativamente, en canto ao volumen de endeudamento estamos no 28%, o máximo son 75%, e polo tanto neses niveles estamos moi ben. É verdad que o ano pasado meteuselle un bo, bueno, amortizouse bastante, sobre todo porque xa había previsto amortizar 200.000 máis 78.000 de xuros, pero despois, bueno, chegou unha liquidación extraordinaria por parte do Estado, entonces o que che obligan é, se non a tiñas prevista no orzamento, que nós tiñamos previsto da liquidación 60.000, o resto che obligan a destinalo á débeda. Entonces, claro, os 200.000 lle sumas os 349.000 que hubo que destinar, e, bueno, meteuse unha boa comida, se se me permite a expresión. Nese aspecto o Concello está ben, e non está nin asfixiado, nin ten ningún tipo de problema para afrontar pagos, nin para nada. Nós estamos pagando a proveedores en 40 días, é verdad que estamos 10 por encima do legal, pero, bueno, hai que ter en conta que non temos tesorero fijo, temos un acumulado, e ainda así estamos nun ratio relativamente baixo, porque ninguna administración ou ministerio non se preocupa, salvo que estés entre o 30 e o 60. Aí é cando che empezan a tirar un pouquiño das orellas, sobre todo cando te acerca máis aos 60, pero nós estamos bastante ben nese aspecto. Bueno, antes falábamos, queda xa aparcado o tema de suelo chan industrial, promoción do comercio local, dinamización económica, turismo. Fágame un paquete por aquí, que se está facendo e cales son os obxectivos? Bueno, vamos a ver, en turismo, bueno, unha das cousas que levaba no meu programa, además lle comentín aos compañeros que eu quería volver a recuperar, polo que significaba, sobre todo, porque, bueno, foi das primeiras playas en tela, foi a recuperar o emblema da bandeira azul para Cabío. Creo que a nivel turístico todo o mundo reconoce ese símbolo como algo de calidad, entonces eu decía que había que volver a recuperalo. Pois a nivel turístico, faise a Feria Mariñeira, faise os paseos en veleros, faise
cas mariscadoras para que a xente pois, poda ver en que consiste ese traballo. Creo que a nivel turístico estáse facendo un bo traballo, de feito ainda presentou a miña compañera, creo que foi esta semana, ante os medios tamén rutas para tres fechas para rutas ás Cíes e ás Ons. Entón eu creo que a nivel turístico estáse nese aspecto traballando ben. Xa a Pobra en sí é un lugar moi turístico, que temos un montón de cousas, tamén temos o Museo Valle Inclán, que non, a quen lle guste o turismo máis cultural, non tanto de playa, pois tamén é un referente. Bueno, depois penso que a nivel comercio, as campañas de Navidad destináronse bastantes recursos, creo que para que foran vistosas, sobre todo co tema das caramiñas. Agora está a compañeira Amparo facendo unha campaña de promoción de baixos, é dicir, cubrindo nos baixos que agora mesmo están, digamos, vacíos, pois poñendo, digamos, anuncios de locales que agora mesmo si teñen negocio, como para incentivar primeiro que mires ese baixo, que ti te podas asomar a ver ese baixo, e depois que podas incentivar que alguén o poda coller. É dicir, a nivel comercio, sempre se intentan facer campañas e apoiar ao tecido comercial dentro das dificultades, no sentido de que non deixe de ser un ámbito privado de unha decisión de alguén que queira chegar a emprender. E depois hai un problema tamén que é que a veces os arrendatarios piden demasiado alquiler para o tamaño do local. É dicir, a veces, bueno, pensamos que temos aí unha joya, é un local normal, como para pedir 1.000 euros un que, ao mellor, en valor, pois ao mellor con 500 podíalo, pero bueno, iso xa é unha decisión máis privada. Nós aí estamos tamén moi atados. Hai outras comunidades, por exemplo, en País Vasco hai legislación que che permite a quen ten pisos vacíos ou ten baixos vacíos, gravarlle un IBI de tal maneira que digas, é que me sale mellor alquilalo que telo vacío, porque que teño que pagar, pero aquí, se non tes unha legislación que apoie, que eu tampouco son moi de castigar, é dicir, ao final é unha cousa de cada un, o baixo é de cada un, e decidirá que pode facer con el. Pero, bueno, desde o Concello, o coworking tamén está funcionando moi ben, ten moitísima vida, está totalmente cheo, e creo que nese aspecto, dentro das posibilidades que o Concello ten, sí que se está facendo un bo traballo. E as parroquias, bueno, xa estamos ás portas do verán, aínda que esta semana sea así un pouquiño anómala de temperatura, supoño que as praias xa están empezando a estar limpias, os chiringuitos a abrir e todas esas cousas. As parroquias, como están? Saneamento, mantenimiento... Pois mira... Saneamento falamos e creo que me meta tamén a Ribeiriña. Que pasa aí? Cal é o problema? Mira, saneamento hai varios proxectos financiados polo POS pendientes de execución, o saneamento en Oixo, o saneamento en San Isidro, en diferentes sitios que está, xa te digo, contamos con entre este ano que ven telos licitados e listos, dentro deste millón que eu comentín que hai importante en inversión, creo que durante estes 2 anos farase todo. Depois as parroquias aumentouse un montón, digo que casi se triplicou, porque eu cando cheguín había no orzamento do ano 22, que era o último que había aprobado, cando eu entrei no goberno, 50.000 euros para desbroces, agora estamos en 128.000, é dicir, porque Pobra é bastante extenso, ten as súas parroquias, entonces, bueno, para intentar chegar a todo, pois aumentamos a 128.000, agora mesmo están xa traballando 3 brigadas, hai contratadas, para deixar todos os camiños, aqueles camiños que o veciño só che pide que yo limpes, tampouco che está pedindo moita cousa, poderlle cumplir. Entonces, bueno, ao final leva recursos, pero bueno, intentamos atendelas da maneira maneira. Depois, en participación veciñal, sí que se lle está dando impulso, sobre todo nos centros sociocomunitarios, facendo algún tipo de actividade, xa sea en fechas máis señaladas, como a Navidad, como, por exemplo, o ano pasado hubo diferentes cursos nos centros sociocomunitarios promocionados por participación veciñal, porque aí, bueno, tamén se lle dotou de recursos que non tiña, pois, os suficientes. E, pois, a Ribeiriña é unha zona que ten, bueno, non digo parroquia porque a Ribeiriña pertence a San Isidro, é dicir, a parroquia realmente é San Isidro, Ribeiriña é unha parte da mesma, como é Coajulo, que é onde son eu. Entonces, bueno, a Ribeiriña ten unha asociación que se constituiu de xente moi nova, que, a verdade, a gusto que a xente nova pois se anime a participar, aínda que non sea directamente en política como eu, meterse neste berenjenal, pois polo menos noutro ámbito, e bueno, son moi reivindicativos, é verdad que conseguiron bastantes cousas, e tiñan razón en algunha, sobre todo o tema de limpiezas e tal, pero bueno, sí que é verdad que no tema dos vertidos, nós estamos bastante preocupados, o alcalde xa o transmiteu, porque, bueno, é verdad que se fixo unha obra de rexeneración, que ao mellor non quedou todo o ben que debería quedar, entonces nós nos puxemos en contacto cas administracións pois que poden aí facer realmente algo, que son neste caso Costas por haber feito a rexeneración, ao mellor pois non habela ejecutado
todo correctamente posible, que non digo que foran con intención de facelo mal para nada, e despois, bueno, tamén a implicación un pouquiño máis da Xunta, porque a Xunta o malo que ten é que che di, aquí estoy yo, si tienes algún problema me lo dices e te ayudo, e cando lle vas a pedir axuda te dice, no, la cosa es tuya. Entonces, bueno, sí que é verdad que falta un pouquiño máis sobre todo da autonómica. Costas é verdad que chamou varias veces a preocuparse, polo menos o que a mí me dixo o alcalde, a mí non me chaman directamente, pero polo que sei do alcalde. Sí. Señor Sobredo, nos quedan uns 4 minutos, me gustaría que lle dedicara dous a política, digamos que de infraestructuras deportivas e por todo o que lle toca, educativas e como están e tal, e o resto, e os outros dous a política social. Primeiro, política deportiva, infraestructuras deportivas e... Vale, en infraestructuras deportivas, o primeiro temos o... Bueno, sobre todo, o primeiro que fixen foi amañar, cando cheguei, foi amañar todas as pistas deportivas que había no exterior, sobre todo o peche perimetral, estaban todos algo dañados, ao final, bueno, dañanse dos rapaces peloteando, é normal, entonces arranxáronse todos. Depois fixéronse tamén diferentes arranxos no campo da alta, é dicir, acondicionouse onde entrenan os atletas de atletismo, porque, bueno, lle embarraba, entonces cementámolo, tamén o foso de lanzamento se fixo dunha maneira con céspede medio artificial para que non se lle enchera o foso de area. Depois tamén arreglouse todo o que é o muro exterior, unha vez está o módulo xa construído, botouse zaorra para que non encharque, en Cadreche tamén se fixeron, por exemplo, elevouse o peche perimetral porque se iban os balóns aos clubs a un pinar que hai ali cercano, entonces se queixaban, entón subeuse 1,5 metros, tamén se lle puxo un contenedor que está facendo as veces de almacén, porque os vestuarios son pequeniños e non están moi acotados, ainda que estamos mirando agora unha solución para que podan guardar ali cousas. Nos pabellóns tamén na tomada fíxose unha revisión é un pequeno lavado de cara do que é o tellado, ainda que seguimos tendo problemas de filtración. Este verán conto con cambiar algunha das chapas, porque algunhas, sobre todo estas luces, están xa moi dañadas. Pois tamén se quitou un pouquiño a ventilación exterior, no sentido que estaba demasiado ventilado, digamos, entraba a veces agua cando entraba do sur. En Venecia, é verdad que se fai un mantemento anual, tanto do chan como do tellado, limpando os canos, ao final no campo de alta tamén no céspede pois se levan metidos tranquilamente máis de 20.000 euros entre diferentes abonados e diferentes tratamentos para telo nas mellores condicións. Deporte é unha concellería moi bonita, pero tamén é unha concellería que sempre tes que estar a disposición dos clubs, a veces non lle podes dar todo o que podes, e despois tamén que leva, sobre todo, moito crédito no que é no mantemento. Ao final, úsanse moito, é normal que se vayan deteriorando co tempo, entonces hai que estar pendiente. Política social, SAF, Centro de Día... Bueno, política social, nós somos dos poucos concellos que ten o SAT municipalizado, creo que é un servicio que funciona ben, creo que a concellera que o leva o está levando bastante ben, creo que hai diferentes programas, como é o comedor sobre rodas, o envellecemento activo, espera que agora non me van á cabeza, hai o CREVA tamén, que é un novo que se puxo agora fai pouco, hai os psicólogos nos coles, é dicir, creo que nese aspecto somos un concello que se preocupa moito do benestar da xente, dentro do que podemos. Tamén hai unha subvención específica para axudas a emergencia social, para aquela xente que está pasando peor, hai a compra de comida para xente que tamén o necesita. Creo que nese aspecto somos un referente na comarca. Non digo que os outros non fagan cousas, lógicamente todos fan a nivel social, pero bueno, é a única queixa que teño así a nivel social é que os concellos sempre asumimos máis coste do que deberíamos asumir. É dicir, creo que o resto de administracións, a mí non me importa como concello ocuparme por ser a administración máis cercana, pero a financiación ten que ir acorde, porque se non come moito recurso, despois, claro, despois parecemos nosos malos cando temos que dicir que non. Pois, señor Sobredo, chegamos ao final deste camiño, pero ten un minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei. Nada, simplemente volver a dar as gracias por darme a oportunidade, de explicar o que levamos feito un poquinho nestes 4 anos, e darlle as gracias a todos os veciños por estarnos vendo, e nada, que foi un placer, e que cando queiras, que repetimos tranquilamente, sabes? Moitísimas gracias, encantado, hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite e moitas gracias por estar connosco. Nos vamos a Policía da Man dos Proteccionados, volvemos e recibimos a Matías González, portavoz do Partido Popular no Concello de A Illa de Arousa, non o perdan hasta ahora mismo.
Programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. De novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Matías González. Moi boa noite, benvido. Igualmente, moitas gracias. Portavoz do Partido Popular no Concello de Illa de Arousa, que foi noticia nos últimos tempos e nas últimas semanas por varias cousas, pero o que sí me gustaría é que empezáramos polo pleno da semana pasada, do mércores, donde vostede é expulsado do grupo do Partido Popular, e me gustaría que puxera a audiencia en antecedentes. Que pasou, como pasou e por que pasou? Bueno, pois pasou que o grupo de goberno non debe ter pois cousas máis importantes das que ocuparse, que agora 2 anos despois, 2 anos desde que empezamos a legislatura, vamos, que levo sentado cos que son os meus compañeiros, independientemente de que eu sea non adscrito ou non, pois ocorreuselle cambiarme de sitio, xa che dixo, non sei, pois de alguma maneira desilusionado porque vexo que desde o grupo de goberno, habendo cousas moito máis importantes no Concello nas que non se poñen de acordo, pois en isto si se poñen, non? Si se pon, quero dicir que aquí ten a mesma responsabilidade o Partido Socialista que o BNG? Sí, a ver, de feito, o portavoz do BNG pideulle ao alcalde nunha comisión informativa que me cambiase de sitio, por aí por noviembre. Entonces, en enero, pois xa o alcalde tomou a decisión e envioume unha comunicación para que eu cambie de sitio. Xa parece ser que xa encontramos cal é o principal problema de Illa de Arousa, non? Por encima... Que vostede non se sente co Partido Popular, sino ao lado do BNG. Efectivamente, enfrente... Onde se senta o goberno, vamos, que é un pouco surrealista, non? Que, como iba dicindo, xa por enriba do plan de tráfico, por enriba das viviendas de uso turístico, por enriba dos problemas que temos no pueblo, o máis importante parece ser onde se senta Matías. É máis importante onde se senta Matías que, por exemplo, abrir os baños do parque do Regueiro que levan 2 anos cerrados e estamos lle pedindo que os abran constantemente e non os abren. Poñemos en antecedentes, se lle parece, señor González, poñemos en antecedentes. Vostede se presenta como cabeza de lista polo Partido Popular nas pasadas eleccións de maio do ano 23. Sí. O Partido Popular é o partido máis votado, pero a coalición PSOE-BNG se fan co goberno. Unha vez que empeza a legislatura, o Partido Popular o separa a vostede do grupo Partido Popular.
o dá de baixa do Partido Popular? Bueno, o Partido Popular en ese momento, pois debido un pouco á presión mediática do asunto, pois di que non me pode votar fora porque eu non son afiliado ao partido, entonces eu négome a salir da lista e o PP non me pode votar. Entonces eu pois preséntome cos meus compañeiros e no momento de tomar posesión da acta de concelleiro, pois eu fajo en nome propio non adscrito ao Grupo Popular. Pero logo o Partido Popular xa o incorpora, pasa un tempo e o volve a incorporar porque había salido unha denuncia xa de fai tempo que foi utilizada políticamente na campaña. Efectivamente. Vale. Entón, vostede ven sendo portavoz do Partido Popular desde canto tempo? Digamos que o Partido Popular fai un ano abreume as portas, non? Dixo, bueno, pois isto que pasou con Matías é unha etapa cerrada e Matías pois xa se pode incorporar de novo ao partido. Pero agora a pelota está no meu tellado e eu decidirei cando me quero incorporar, se é que quero ou non, se é que non quero. É dicir, o partido a min díxome, agora podes volver. Bueno, pois eu xa mirarei se volvo ou non. Pero vostede exerce como portavoz do Partido Popular. Sí, eu exerzo como portavoz do grupo de veciños que somos, que ganamos as listas, que os que facemos a oposición no Concello. É dicir, eu sigo sendo, digamos, o portavoz deste grupo de veciños que fai oposición. O que está claro é que eu, como estou como non adscrito, o Partido Popular debe ter outro portavoz. En este caso, Miguel Paz, correcto, que é o que máis tempo leva, e ele é o que exerce como portavoz dentro deses 4 concelleiros, máis eu. E vostede, digamos que é un pouco a espiña que ten o goberno, porque vostede, lóxicamente, pois criticalle as cousas que lle parecen, e entonces ven o goberno e fai uns meses lle dice que vostede non pode estar sentado cos compañeiros do grupo do PP. Sí, é dicir, tal cual, o portavoz do BNG pideulle ao alcalde que me cambiase de sitio, o alcalde dixolle estudiarémolo e non tardaron 2 meses. O que resulta curioso é que, por exemplo, na mancomunidade eu ocupo un asiento no medio dos do PP e ali están o alcalde e máis o portavoz do BNG na mancomunidade. Non se lle ocurre ali pois pedirlle ao presidente que me cambie de sitio e que me saque do medio dos do Partido Popular. Supoño que tendrán un pouco de sentido do ridículo e ali diante da xente pois non quererán facer esas tonterías. Pero claro, ali como no Concello mandan eles, pois eles fan, eles desfan. Bueno, este enredo a que responde? Según vostede? Había yo que preguntar a eles, seguramente os tendrás por aquí pronto e eles che poderán decir, mira, o meu compañeiro Miguel outro día no pleno preguntou yo ao alcalde cal era o motivo polo que me cambiaba e non lle supo decir. Acaboulle dicindo pois que unha vez hubo un independiente na Illa de Arousa e estaba sentado en aquela esquina. Pois bueno, pois se iso che parece un motivo, pois haber modito cando empezou a legislatura, que aquel era o meu sitio, porque levo 2 anos aquí sentado e agora de repente, non sei, eu creo que é pois unha maneira de tratar de presionarme, ao mellor de humillarme un pouco, de discriminarme, non sei, eu creo que non lle gusto moito a eles, a miña oposición non lle gusta, tratan pois ao mellor de desestabilizar así, desa maneira. Penso eu. E como tema colateral tamén pode ser por desviar a atención, mentras falamos da expulsión non falamos de... Pois tamén, pode ser un pouco de cortina de fume, non? Tamén pode ser. Pero bueno, xa che dixo, eu creo que a notificación ven de enero. O que pasa é que, claro, nós ao pleno de marzo non asistimos, porque o alcalde cambiou o pleno porque quixo. Habendolle dito nós que esa semana non poderíamos ir, el cambiou, entonces en ese pleno xa me correspondería cambiar de sitio, supuestamente. Pero como non asistimos, pois tocoume neste. Pero para que chegue a expulsión, que pasa? Pois que, pois que eu que lle dixen que non me iba a sentar onde el me mandaba. E entonces fora de aquí? Entonces fora, sí. É dicir, aquí mando eu e se non faço o que eu dixo, fora.
E vostede se senta no público, sitio público. Sí, no público. Sí, pois, irse da sala, pois tendría que botarme da sala, pero creo que o pleno era interesante, eu quería estar ali con os meus compañeiros tamén, escoitar, ver, e desde ali pois vin ao pleno. E non podo participar, lóxicamente, a partir de aí xa non podo participar. No, bueno, participar activamente con micrófono e tal, no, pero bueno, estaba cerca dos meus compañeiros e tamén así algún comentario, pois tamén lle fixe. E o ex portavoz e o señor José Juan Meu pai, que é meu pai, Juan José, sí, que é o ex-concejal, sí. Claro, que tamén, lóxicamente, participou pedindo explicacións, non? Juan José interveu no pleno porque o alcalde, en isto do tema do plan de tráfico, fixo alusión a él. Dixo que Juan José que o había aprobado no 2017 ou no 2018, que había votado a favor do PEMUS, que o PEMUS é unha cousa, e a zona residencial, e as cámaras, e os lectores de matrículas, e todo isto é outra. Pero claro, agora, digamos pois, que hai unha crispación no pueblo, que eles non saben como sacala de enriba, e pois buscan culpables así, mirando para atrás, e facendo alusión a xente pois, que xa non está aí, que xa non ten uso de palabra, que pasa que, pois, en este caso, a persona aludida estaba no medio do público e pois pideu a palabra por alusións, entonces sí que falou. Como valora vostede a situación política entre PSOE e BNG? Home, pois valoraría un pouco por separado como realmente ven sendo o goberno que fan, que o goberno que fan é por separado. Son dous gobernos? Sí, eu creo que cada un aí barre para o seu lado. De feito, a xente chájalle con unha queixa ao PSOE, se é dunha concejalía do BNG, dille iso non é cousa miña. Se lle chaja ao do BNG con unha queixa dunha concejalía do PSOE, dille iso, botanse o balón un ao outro, cambian a pelota de tellado para correr. Bueno, por un lado está o Bloque, que eu creo que en este momento cambiou a estrategia, está tratando de pasar desapercibido, porque cando empezou a legislatura, a verdade é que arrancou con moita forza, criticando a oposición, criticando ao seu socio de goberno, colgándose medallas continuamente, salindo na prensa, ataques, e agora, de un tempo para aquí, nin está nin se espera, parece. Eu teño a sensación pois, de que o portavoz do BNG sinteu a crispación un pouco do pueblo e agora está tratando pois, de estar un pouco máis nun segundo plano. Pero, bueno, realmente, el quitouse a careta diante dos veciños en un par de ocasións, en dous plenos, concretamente, en un no que dixo claramente aquí non se ven a traballar, aquí vense a facer política, o que me parece unha maneira de afrontar a política local completamente equivocada, pero bueno, esa é a súa maneira de afrontala, e dixo eso, aquí non se ven a traballar, aquí vense a facer política. E outro día, nun pleno posterior, volveu a deixar outra perla, e dixo, creo que foi cando foron as viviendas de uso turístico, que estaban ali os propietarios protestando, e dixo, aquí o que, como dixo, aquí o que non estea de acordo que se presente ás eleccións e despois aquí vota. É dicir, ou te presentas ás eleccións e sacas un escaño e eres un concejal para poder opinar, ou senón, se eres un veciño da illa que nin vai nin ven cá a política, a túa opinión non conta. O sea, é unha persona pois que antepón a política e a súa ideoloxía, vamos, ao interés común do pueblo. Por outro lado está o PSOE, que intenta gobernar, pero non pode, porque é imposible. Porque o alcalde, neste caso, o portavoz do PSOE, iba a decir, xa cando foi concelleiro, xa se lle vía un afán de impoñerse á xente. A todo e a todos. Aquí faise o que eu dixo porque eu mando. Ahora, desde que é alcalde, máis aínda. O que pasa é que non manda. El quere mandar, pero non manda. E a vista está, pois, que o seu socio de goberno, o do Bloque, pois, sacoulle o sueldo á súa compañeira, á súa concelleira, e máis baixoulle o do propio alcalde. Entonces,
quere mandar pero non pode. Recordemos para a audiencia, a Illa de Arousa 4.850 habitantes, Partido Popular 5 concelleiros, Partido Socialista 3 e BNG 3. Aí hai un concelleiro de diferencia que é o que eles en ese pacto consiguen a maioría na corporación. Imos, eu creo que queda pechado. Queda algo por decir sobre este tema? Eu creo que está todo dito, sí, non? Sí. Vale. Facemos un balance desta legislatura, logo parámonos no que nos conflictos ou nas protestas sobre tanto no plan de tráfico do casco urbano ou no PEMUS ou como queira chamarlle, e tamén nas manifestacións ás portas dos concellos ou que son aos impostos ás vivendas de uso turístico, vale? Pero antes me gustaría que fixera un pequeno balance a modo de resumen do que levamos de legislatura. Nestos 2 anos, que balance fai o Partido Popular da xestión do goberno? Sí, pois un mal balance. Do prometido nada, das promesas que fixeron en campaña electoral nada, nin por parte do PSOE, que como sempre, pabellón, viviendas sociales, bueno, 1000 historias que levan prometendo 20 anos e nada. O BNG tamén prometía moito que si a dinamización das fachadas marítimas, que había que explotar as fachadas marítimas, nada. Despois, xa empezaron a legislatura pois con confrontacións entre eles, o BNG achacando yo ao PSOE pois que facía isto mal ou que facía outro mal, porque polo que che decía antes, agora o portavoz do BNG parece que levantou o pé un pouco do acelerador, pero despois facendo as cousas, sobre todo, de espaldas aos veciños. Están tratando de financiar o Concello a base de impostos e multas, porque a subida de impostos que eles puxaron foi brutal. É dicir, botaron 15 anos sin subir impostos e agora de repente, pois, o que non subiron en 15 anos, subiron dun ano para outro. Eso non está ben. Ti tes que facer unha subida nos impostos progresiva, e non unha subida tan drástica, non? E despois, pois, que toman decisións sin dialogar ca xente, sin escoitar a xente, de espaldas á xente. Aquí nadie sabe nada do que vai a facer o Concello hasta que sale na prensa, hasta que nos enteramos, incluso a oposición, non temos información de nada. Eu creo que isto... Nin de proxectos, nin de acuerdos, nin de... De nada, hasta que sale na prensa... Nin de contratos... De contratos, bueno, que va seguindo ti polo xestiona, que entramos na aplicación e vamos vendo, non? Pero decretos e tal... Pero información para chamarnos, para comentarnos, oye, mira, temos pensado facer isto, ou temos pensado facer o outro, nada. E isto pasa, pois, porque tanto no Bloque como no PSOE creo que hai 2 persoas autoritarias ao cargo, cando 2 persoas autoritarias se xuntan, se están de acordo, perfecto. Agora, se non están de acordo, non se fai nada. Ou si se fai, pero faise, esta concellería é miña e fajo eu porque quero, sin a aprobación do socio. E no outro lado, pois o mismo. Entonces, encontrámonos con que se fan as cousas desta maneira e realmente pois quen sale perjudicada é a imagen do pueblo, non? Eu creo que ahora mismo na comarca do Salnés pois levámonos o premio Jordo, creo que somos a vergonza do Salnés políticamente. Os empresarios están preocupados, os comerciantes, polo plan de tráfico no casco urbano? Sí, por supuesto. Yo manifestaron outro día no pleno, tamén en concentracións diante do Concello. Sí. En que consiste este plan e onde está o Partido Popular ou onde estuvo? Vamos a ver, os empresarios protestan porque se lle exige que eles leven un control de matrículas da xente que vai a ir ao seu negocio a comprar. O cal, pois, é un tema moi engorroso. O alcalde decía que iba a ser moi sencillo, que iban a pasar unha folla de Excel para que eles, pero xa me dirás ti, como o propietario neste caso do restaurante ou do comercio, daba matrícula do coche. En que coche viñestes, que matrícula tes? Da mesma maneira lle vai a pasar aos veciños que viven dentro desa zona que eles acotaron, que teñen 5 visitas ao mes sin justificación. É dicir, se eu vivo dentro da zona e ti vas a vir a visitarme, tesme que decir que matrícula tes, por que calle vas a entrar, e eu teño que, cun código QR, supostamente, ir, e desas 5 ao mes, 5 visitas ao mes.
Despois, aquí hai unha cousa que é un contrato que supostamente ten o Concello con unha empresa que é que vai a gestionar o tema das multas, que vai a cobrar pois, o 15% da recaudación total. Eu penso que a idea de meter a Castelao, porque vamos a ir ao gordo do meollo, o problema da Arousa co tráfico nace na Castelao, na avenida Castelao. Esa era unha arteria principal do tráfico, coñécela, chegas ao Piorno, viras á esquerda, baixabas hacia o muelle, agora non podes baixar, agora só podes subir. Entonces, o problema foi facela de sentido único e por encima de salida. Porque todo o tráfico que esa calle tiña de doble sentido, todo ese tráfico agora derivouse ás calles adyacentes, digamos, o que é a Torre, o Lajartiño, que son calles secundarias que non están preparadas para asumir ese volumen de tráfico. Entonces, aí é onde nace o problema. Esa é unha arteria que ti ahora mismo pasou de ser a calle pola que máis coches pasaban do pueblo a non transitar nada. Eso é unha calle fantasma. Non hai comercio aí, hai un par de bares, pasas por ali no coche, é unha calle fantasma, cando antes era pois, a principal arteria, e ti cortastes eso, generastes problemas en outras zonas, e eu penso que o principal problema é ese, e deberíase actuar sobre eso e cambiarlle o sentido. Porque xa está mal que non sea de doble sentido. Xa arreglastes, para min xa o fixestes mal. Para min, mas para moita xente. Debería ser, no primeiro tramo, no tramo que vai desde a pizzería Salva hasta o Piorno, deberíase manter o doble sentido. Facilita, non? Non se mantuvo, deixástelo en un sentido solo, pois agora pono de entrada. Mal por mal, o mellor que podes facer é cambiarlle o sentido, porque se ti lle cambias o sentido, alivias un problema que se está tendo na zona da Torre, que é que todos, o que máis e o que menos da Illa da Arousa, que antes decían que esa zona era para residentes, agora parece ser que todos os vehículos que están empadronados na illa xa van a poder andar por esa zona. Alivias esa zona que non está preparada e desatascas pois moito, non? Eu creo que na Castelao, lucíronse, e agora, encima, incluindo dentro deste plan de mobilidade, poñendo cámaras, pois ainda restringes máis o paso desa calle. Pero eso tamén é para os proveedores, para os que levan produtos ao restaurante, para os que non sei que, non? Sí, pero esa xente todas vai a ter que pedir unha autorización para pasar. Claro, e os que sean os que queran vender por primeira vez... Pois tendrán que chamar ao negocio en cuestión ao que van a ir, un follón. A sanción sería, empezaría o 15 do mes que ven, 15 de xuño? Supostamente sí, 15 de xuño. 200 euros? 200 euros. Non é unha broma, non? 200 euros, que vamos, que eso ao final... E entendo que os empresarios de turismo, de bares, restaurantes, de pequeno comercio, pues estarán preocupados. En pé de guerra, porque, claro, porque ao final... Quen vai? Son unhas medidas que si xa os propios da isla non nos queda 100% claro, ti imagínate a xente que lle cheja de fora, que lle chejan as noticias máis difusas, en canto ven, 200 euros por meter... Mira, xa non vou. No, é que vou a Vilanova, ou vou a Cambados, ou vou a final, a xente sobra ya onde ir. Quero decir que non somos o único, non somos o ombligo do mundo, que é verdad que sí, que somos moi bonitos, que a todo mundo lle gusta a Arousa, pero ao final, se empezas con estas cousas, a xente vai a escapar. E, lóxicamente, pois, eso impactará de maneira nos visitantes moi preocupante, entendo. Pois, é máis, nos creemos que sí, é máis que despois estás generando un atasco. Todo coche que non este empadronado na illa vai ter que pasar pola zona do muelle. E as zonas de aparcamento son poucas. A que había perdeuse agora, este mes, a que estaba ali no centro, na zona Castelao, que tiño cedido unha familia, aí... Que pasa con ese aparcamento? Pois perdeuse, porque parece ser que os propietarios cederonllo gratuitamente ao ayuntamiento con unhas condicións, o ayuntamento non cumpleu con esas condicións e pasaron os 3 anos de cesión gratuita. Entonces agora os propietarios dixeron ao ayuntamiento, bueno, vamos, mira, ti non cumplistes, agora se o queres, alquilocho. Parece ser que hubo discrepancias entre os dous grupos políticos que gobernan na illa e
Que iba a decir vostede sobre a empresa que instalaría as cámaras? O Partido Popular pideu o contrato desta empresa? Sí, pedimos yo outro día no pleno, non contestou, nadie sabe nada dese contrato. Nin das condicións do contrato, nin nada? Nin das condicións do contrato, nin nada. Non sabemos nada. Pedimos yo, pero non... O alcalde de momento nin mu. Viviendas de uso turístico, por qué e como está a situación de preocupación? Porque entendo que na Illa de Arousa os propietarios de viviendas de uso turístico serán da illa a maioría, non? Sí, son. O problema desta xente nace cando se lle pretende cobrar a tasa do lixo e do saneamento a un precio desorbitado, diferente ao dunha vivienda habitual. Correcto. Por alquilalo no Brán. Pues, supuestamente porque está facendo unha actividade económica. Si o alquila no Brán, pois paga 500 euros entre lixo e basura. Se o alquila todo o ano, non debe de ser actividade económica, porque paga como unha vivienda normal. O problema é que ante a lei, de feito denunciaron, e admiteuse a trámite a denuncia, vamos a ver en que queda a cousa. A Biturca está aí a asociación. Efectivamente, claro, porque o problema non é que esta xente non queira pagar. Esta xente o que non pode é pagar a basura de máis porque sea unha vivienda de uso turístico, porque si ti non generas máis basura, se eu teño un piso que está cerrado 10 meses e o alquilo 2, non genera a mesma basura que eu na miña casa que vivo todo o ano, non podo pagar na miña casa 30 euros ou 40 euros e nese piso 500. Entonces, esta xente non é que non queira pagar. Esta xente, o que debería pagar, pois ao mellor é un canon ou é unha tasa turística ou non sei, hai maneiras de que o Concello gane e a xente gane sin ter que atacarlle desta maneira a un impuesto que eles é que vamos, é que non generan. Eu en este sentido, ou nós desde o noso grupo estamos completamente de acordo con eles e creemos, de feito, díxoselle que iban a devolver parte dos cartos en enero e ainda non lle devolveron nada. Bueno, estamos ás portas do Brán, empeza o turismo, empezan os visitantes á illa. Como están as praias, os servizos, bueno, como está todo isto? Bueno, nos desde o noso grupo, é o noso grupo, eu chamo o noso grupo, vimoslle pedindo que se fajan unhas limpiezas periódicas ao Concello, pois limpiezas periódicas das playas, porque depois en canto chega o Brán, pois tens que andar a limpar todo, como está eso da basura que che bota. A verdade é que é bastante deficiente. A limpieza de playas no noso Concello é moi mellorable. Como vai a ir o Brán? Pois un pouco expectantes todos con todo isto que está pasando, polo que falábamos, porque a xente ao final solo le certas noticias e xa non ven. Claro, é un tema preocupante de que lle poida caer unha multa, non? Claro. Por ir ali. E máis xa non é o turismo, é que ao final esta medida a calquer veciño. Ou usted mismo que veña, que usted non é un turista. A xente de Vilanova, de Cambados, non son turistas. Ou son amigos meus, son amigos seus, son xente que ven a visitarnos. A comer, a pasar o día. Incluso xente da illa que vive en Vilanova, e como ten o coche empadronado en Vilanova, pois xa non pode ir á casa da nai ou do pai, ou ten que avisar de que vai á casa da nai ou do pai. O sea, é unha cousa un pouco surrealista. Por unha cuestión de tempo, señor González, que pasa coa policía local e coa xefe, que está ganando recursos contra o Concello nos tribunais? É unha situación, a verdade, que preocupante e grave, non? Porque o actual alcalde, antes concelleiro de Seguridade, pois foi condenado por usurpación de funcións sendo cargo público. O sea, isto é un feito que desacredita para ser alcalde ou para ocupar un cargo público como o que ocupa. El de momento garda silencio, e o seu socio de goberno garda silencio. Isto é un pouco chocante. De momento está aínda a expensas de poder recurrir a sentencia. Non, de un xuicio do social, é dicir, agora hai un xuicio polo social de acoso sobre o policía, o xefe da policía. Efectivamente, o xefe. Vale, que eso aínda está por xuzgar, a ver o que sale. Pero ao mellor o alcalde debería plantearse a dimisión.
se as cousas siguen como van. De momento hai unha sentenza favorable ao xefe, non? Sí. De momento hai unha. E o BNG dice algo? Nada, mutismo total, que é incomprensible tamén, que non lle pida explicación, nin aí non se pronuncia nadie, como se non pasara nada. Como van as obras da depuradora, señor González? Home, pois, non as estou seguindo moito, pero penso que van, outro día estuveron ali o alcalde, o delegado do goberno aquí, bueno, parece que van indo, eu vexo as máquinas traballar ali, e nada, pois benvenido sea, é un proxecto que é moi importante para Arousa, que xa tiña que haber sido acometido antes, xa desde o 2018 que co anterior alcalde pois meteuno nun caixón e deixouno pasar, e agora pois as 10 de últimas, como decimos... Eso sí que foi criticado polo BNG, dicindo que había sido un mal acordo e unha mala xestión coa alcaldía e o acordo con Augas de Galicia, polo cal, lóxicamente, o Concello ten que pagar un 20%. Sí, bueno, o portavoz do BNG non lle chega nada. Todo lle parece pouco, porque, oye, si o proxecto son de 8 millóns e che pagan 80%, pois logo teste que mover ti para financiar. Ahora Augas de Galicia financialle 1.300.000 euros para o alcantarillado, e o Concello ten que poñer 20% e tamén lle parece pouco. O sea, vamos, pois habrá que moverse para encontrar financiación, non? Para ir rematando, por unha cuestión de tempo, como valora as inversións, os investimentos e os proxectos tanto da Xunta como da Diputación de Pontevedra, que son as administracións superiores? Home, pois son o montante máis importante do que se invirte na Illa de Arousa. Ahora mismo, este ano, a Diputación financia en determinadas obras, en diferentes obras, chega a 1 millón de euros. Augas de Galicia, 1.300.000 euros para o alcantarillado, e choca que por exemplo, que non nos dou tempo a falar dos orzamentos, que nos orzamentos do Concello deste ano, por exemplo, hayan presupuestado recaudar 160.000 euros en multas de tráfico e dediquen de presupuesto, non me sale a palabra agora, bueno, que a inversións 140.000 na máis. É dicir, 160.000 de fondos propios, perdón. De fondos propios. Efectivamente. A previsión é recaudar 160.000 euros en multas. A previsión a recaudar en multas son 160.000 e de fondos propios a inversións destina 140.000. Bueno. Das súas promesas electorales, nada. Entonces, os impuestos suben un 16%. En impuestos van a recaudar máis por encima do 1.000.000 de euros. É dicir, son uns presupuestos pois pouco alentadores. Bueno, foi o noso tempo, ten un minuto para decir o que vostede queira. Nada, pois que se fixo moi corto, fíxose moi corto, bueno, porque hai moitas cousas das que falar. Bueno, pois nada, pois un placer por estar aquí e por invitarme a estar aquí outra vez. Bueno, un placer, gracias por vir. E hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, señor González. Igualmente. Nos vamos a policía, además dos patrocinadores, volvemos, recibimos a Víctor Sánchez Oubiña, portavoz do Partido Popular no Concello de Barro, non o perdan, hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada.
con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Víctor Sánchez Oubiña. Teño que ler o de Sánchez porque é máis coñecido como Víctor Oubiña, non? Sí. Moi boa noite. Moi boa noite. Como estamos? Moi ben, moi ben. Fai 2 meses que, colle un reto e colle a portavocía do Partido Popular. Vostede iba número 2 no pasadas eleccións de maio do ano 2023, co señor Ruadas de número 2, o señor Ruadas de número 1, o señor Ruadas abandona e vostede pasa ahora a ser portavoz e concelleiro do Partido Popular, non? Pero antes me gustaría que fixéramos un pouquiño de balance. Vostede ven de ser presidente, ou sigue sendo presidente? Sigue sendo presidente de Novas Xeracións de Barro. Que experiencia, como está a xuventude, como están as Novas Xeracións de Barro, que é un concello pequeno, pero que me gustaría que contara. Pois é unha experiencia, porque sigo sendo presidente de Novas Xeracións, é unha experiencia moi boa, moi enriquecedora como persona, como, iniciando en modo político, porque realmente doume conta, tanto eu como o meu equipo que teño detrás, que a xuventud ten preocupación, ten intereses, pois que se interesa por mellorar cousas, por Barro. Entonces, pois é moi grato de que recibir chamadas de xente nova, de que, oye, mira, podíamos mirar isto. Xente nova, vostede é un mozo. Bueno, sí, pero quero dicir que pensamos que a xente nova non se involucra políticamente, porque ou non lle gusta, ou non quere, ou non lle interesa, pero non, realmente sí. Queren ver un Barro bonito, funcionando, con actividades. É bonito recibir esas chamadas, notas ese interés da xente, dos veciños, de que queren mellorar. E agora que vostede dou o paso para adiante, ainda que eles... Bueno, e ademais participaron na campaña, non? Apoiando ao señor Ruadas, non? Sí, claro. Nós sempre, desde Novas Xeracións, sempre tuvemos o apoio do Partido Popular, neste caso en cabeza con meu compañeiro Eduardo, sempre tuvemos o apoio del, incondicional, a hora que fora, as 24 horas do día. Isto tamén repercutiu que a xuventud tamén, o equipo de Novas Xeracións, colaborara tamén na súa campaña, non? Na campaña do Partido Popular. Claro. El, por algunha forma, por así decilo, dou voz ás nosas preocupacións, non? Aos nosos problemas que eu iba transmitindo como presidente, dounos voz no Concello, na súa etapa como concelleiro, e iso a xente, pois douse conta, non? De que el tamén se involucrou con nós, involucrouse coa xuventud, é moi grato. Bueno, e entonces, eso, vostede é presidente desde febreiro do ano 23? Sí. De Novas Xeracións. De Novas Xeracións. Esta etapa foi boa, é un aprendizaxe tamén. Vostede antes non tiña experiencia política, non? De participar, unha cousa é gustarlle o partido, pero de representación... De representación, non, sí. Bueno, aí empeza, non? Sí. Bueno, e agora, que? Primeiro, como valora o resultado das eleccións do 23 para o Partido Popular en Barro? Valoroas, como todo o mundo sabe, Eduardo acadou un resultado de un concelleiro, eu tomo positiva un resultado de un concelleiro onde el nos dou voz tamén, non? Entonces, as dereitas presentáronse divididas, claro. Fixemos un moi bo traballo
na época electoral. Recorremos todos os ricunchos de Barro, traballamos porta a porta, falando con veciños, eso a min personalmente pois fortaleceume, foi unha experiencia inolvidable, repetiría 1000 veces, da man de Eduardo, porque, como che comentara antes, unha persona maravillosa que sabía escoitar, sabe escoitar, entonces, bueno, pois valoro positivamente. E o traballo de Eduardo nestes casi 2 anos? Unha pequena... Pois o traballo de Eduardo, a pesar de que el en Barro era unha persona nova, el xa políticamente xa viña dun recorrido político en Santiago bo para el, pois foi un recorrido bo tamén, como lle comentara antes, el dábanos voz, escoitábanos, el pronto chamaba, oye, mira, vamos dar un paseo por esta aldea, quero saber que problemas poden ter estes veciños. Noutro momento, pois vamos dar un paseo hasta Barosa, quero ver que necesidades ten Barosa, coméntame que preocupacións tendes, nós facíamos unhas breves reunións, novas xeracións, el en todo momento preguntábame se podía estar presente, el dicía, o sea, sí, sin ningún problema, sempre intentaba saber para poder solucionar e para poder axudar, para poder... Claro. Recordamos para a audiencia que o resultado electoral nas pasadas eleccións do ano 23 foron o BNG 5 concelleiros, co cal é o alcalde, o señor Abraldes, Partido Socialista 3, Xuntos por Barro 2, co señor Landín, que foi alcalde durante moitos anos co Partido Popular, e o Partido Popular un concelleiro co señor Ruadas. Lóxicamente, se o Partido Popular ou o señor Landín e o Partido Popular foran xuntos, o conto cambiaría. En vez de 3 serían 4 ou 5, non? Sí. O conto cambiaría. Pero, bueno, esa división quedou aí e non vamos a entrar hoxe nela. O que sí me gustaría é que bueno, vostede emprende unha nova etapa, estamos a 2 aniños das vindeiras eleccións, cal é o seu proxecto, que quere facer, que lle gustaría facer e cal vai ser un pouquiño o seu traballo no Concello? Fiscalizar, preguntar, pedir información? Bueno, o proxecto, bueno, como todos saben, eu collo esta acta de concejal, aínda quedan 2 anos para as seguintes eleccións municipales, o cal sería moi pronto para falar dun futuro candidato ou candidata, pero o que sí que teño claro é que o proxecto do Partido Popular neste caso é manter o que temos, porque temos grandes cousas en Barro, o Concello de Barro ten grandes cousas, facer un proxecto novo, sí, pero sempre desde a realidade, desde o sentido, non quero... nin eu quero propoñer, nin o partido quere propoñer grandes cousas, porque realmente temos que manter o que temos. Temos un polígono que temos que manter, temos viais que están completamente destrozados, entonces eso é un proxecto que eu transmitín ás administracións superiores, e están completamente de acordo. Eu teño total apoio tanto como na Diputación de Pontevedra como na Xunta, están encima miña constantemente, apoiándome, preguntándome que eu lle transmita as preocupacións. E entonces ese é desde o meu punto de vista, creo que é un proxecto ambicioso para Barro, manter o que temos, sin grandes obras, manter o que temos, e pouco máis che podo dicir. Bueno, o tempo... Temos parques, bueno, poderíamos estar aquí falando o tempo irá dicindo, pero antes... Efectivamente, escoitando os veciños, atendendo e entendendo cada preocupación que teña, e darlle a solución o máis rápido posible, sin poñer... E que balance fai? Nestes leva 2 meses como concelleiro. Que balance fai do feito por este goberno nestes 2 aniños? Bueno, nestes 2 meses pois tuve pouco tempo relativo para darme conta de que é un desgoberno completamente. Desgoberno porque hai unha coalición o cual un tira para un lado, outro tira para o outro. Entonces o que se basa é que unha persona non pode ir ao Concello por un problema, e dependendo do problema que sea, pois que te atenda unha persona, que te atenda outra,
Isto non é cousa miña, isto telo que falar con outro, non, eso non pode ser. Entonces eu considero que é un desgoberno. Está claro que o Partido Socialista de José San Martín se vendeuse, mentiulle aos veciños por un simple soldo, non? Está claro que por un sueldo pois vendeu o seu programa electoral completo para poder darlle o bastón de mando ao señor Abraldes, non? Entonces, pois, bueno, eso pouco a pouco está salindo á luz, a xente, os veciños estánse dando conta de que realmente todo o seu programa electoral non se está vendo nada. Falaban de anfiteatros, falaban dunha caseta para a xuventude, falaban de moitas cousas que realmente ahora mismo, en 2 anos, non se viu nada. Entonces, bueno, pois eu doume conta de que temos un problema. Temos un problema en Barro, temos un problema no Concello, un desgoberno que non mira polos seus intereses propios, cada un polos seus e punto. Non miran nun ben común de todos os veciños e veciñas. Entonces, desde o Partido Popular, o equipo do Partido Popular de Barro, non queremos isto. Ten datos, pode comentar un pouquiño que lle parecen os orzamentos de Barro con 2,2 millóns de euros e investimentos, política social, bueno... Bueno, os investimentos, bueno, sí, como 3 millóns de euros, e agora ya inminente vaise construir unha nova depuradora financiada pola Xunta de Galicia, 3 millóns de euros, ten unha pequena parte polos fondos do Concello, e a Diputación, desde que entrou Luís López como presidente, é abismal. Teño aquí uns pequenos datos. Pois pasamos de 400.000 euros do antigo goberno, por exemplo, a 1.500.000 desde que entramos na Diputación. Entonces, bueno, pois sí que se nota que o Partido Popular se interesa por Barro e polos intereses dos veciños. Entonces, eu penso que positiva, o sea, penso que é positivo, non? Que as administracións... Bueno, e tamén o proxecto do novo centro de saúde, non? O proxecto do novo centro de saúde, financiado tamén, faltanme pequenos datos, porque, bueno, levo 2 meses, entonces... Bueno. Estou entrando. Entendible. Financiado tamén pola Xunta de Galicia. Bueno, pasos pequeniños, pero que bueno, vamos... De acordo, eu creo que queda claro, pero vamos a cousas un poquinho máis pequenas que o mellor lle máis... e ademais ten máis experiencia nesto, que como está o Camiño de Santiago, o Camiño portugués de Santiago, e as infraestructuras que levan, o mantemento do camiño, a limpieza, o estado... Bueno, pois eso está completamente abandonado, accesos mal, non lle damos nin a bienvenida, nin lle damos a despedida aos peregrinos como deberían. Encóntranse un barro sucio, abandonado, sin ánimo, sin alegría, pobre. Non deberían cuidar máis as zonas por donde pasa o camiño. Sí, eso é certo. E o Parque de Barosa, como está? Pois o Parque de Barosa é unha... dame pena decilo, pero completamente abandonado. Sí, é certo que ahora a Diputación... Hai un proxecto aí da Diputación que está aprobado, entonces tamén... De melloras. Sí, van iluminación, asfaltado, un sendero, bueno, unha acera, desde a 550 hasta o aparcadero. Sí que noto que, bueno, que a Diputación se interesa e todo, pero hasta o día de hoxe, non, volvemos ao BNG do non, de todo non. Pois, cando o Partido Popular fixo ese parque, tuvo oposición total. Tuvo oposición completamente con denuncias, con denuncias, incluso, bueno, eu era moi pequeno, non, eu era un rapaciño de 5 anos tería, pero sí teño esas pequenas alusións de falar a xente, de que se tiraban diante da maquinaria, para non deixar facer nada. Entonces, pero non só co Parque de Barosa, senón con todo, co tanatorio, co Pazo da Crega, co polígono industrial, que ahora mismo o polígono industrial de Barro para eles é un referente, o Pazo da Crega inmellorable, pero naquel momento decían que Landín iba a meter ali un váter de ouro
Pero bueno, son cousas que ahora mismo disfrutan eles, podemos disfrutar todos, como veciños, claro, pero son cousas que sempre non, entonces está claro que así non se vai a ningún lado, non? Entonces, como a isto igual, Barosa nunca lle gustou, ahora parece que empezan un pouquiño, pero un peregrino que desemboca ali na entrada do río, miles de peregrinos anualmente pasan por ali, van visitar as cascadas, encóntranse pois uns senderos abandonados con maleza, con silvas, con basura, papeleras botando por fora, mal, non se pode permitir unha infraestructura tan boa, unha das mellores cousas que temos no concello, que estea así. E as parroquias, lugares, saneamento, mantemento, limpeza, desbroces, lucería, luces, iluminación. A ver, o Concello de Barro son 6 parroquias, o pouco saneamento que se foi facendo, non? Xa quedou feito a maioría polo Partido Popular, naquel momento, independentemente de que agora, desde o 2015, se fora metendo algo máis, pero é insuficiente, no ano en que estamos, no siglo XXI, en pleno 2025, é increíble que Barro estea tan pouco saneado, que teña as parroquias tan abandonadas. Parroquias, eu refiérome a Baliñas, a Gudelo, Barro, a Portela, Curro, pero de Canai, bueno, temos o casco urbano donde vamos tendo todos os servicios, pero o resto das parroquias non. A min dame pena que estean tan abandonadas os camiños, as silvas, a maleza, a xente tense que tirar a carretera para poder pasar, non poden pasar polas aceras, donde as hai. Non en todas as parroquias temos aceras, non en todas as parroquias temos aceras con iluminación. Temos moitos núcleos de casas sin iluminación pública, moita xente non pode salir a dar un paseo ás 9 da noite porque non ve. No inverno, as cunetas botando por fora, terra, maleza, non se pode ter así en este plan de abandono, non hai mantenimiento, non hai. Non podemos, a min gustaríame que Barro fora referente na provincia, e con este desgoberno que temos, nunca vamos a selo, non? Entonces, os veciños empezanse a dar conta, empezan a protestar, empezan a chamar, empezan a dar queixas, e iso vese, estáse vendo reflejado. Instalacións deportivas sociais, os centros sociais, como están? Bueno, pois as instalacións deportivas poderían estar mellor. Mira, ahora mismo eu publiquei aí nada nas redes sociales, non? Temos un pabellón en Curro, donde nun destos vendavales que hubo, levantou un par de placas, pois as placas siguen ali sin colocar, están encima do tellado do pabellón, siguen habendo actividades deportivas con grandes riesgos que pode traer isto, chove dentro, nada mantén nada, os parques infantís non están tendo o tratamento que tiñan que ter, terían que estar completamente limpios e asequibles para que un neno poida ir xogar ali. Eu son pai de dúas criaturas. Felicidades. Moitísimas gracias. O mércores pasado, pai por segunda vez. Pai por segunda vez. O sea, que son unha maravilla. Entonces, parabéns e felicidades. Moitísimas gracias. Tiña para o final, pero hai que decirlo ahora. Pero eu, por exemplo, como pai, non, dun bebé recién nacido dunha semana e doutro neno de 3 anos, eu non me gustaría que o meu neno xogara, pois, neste parque. Sí, que se ven as ervas, se ve a terra... completamente destruído. Parques así, non. Pasa calquera cousa, a culpa ao mellor sería miña, por deixar xogar ao neno neste parque, non? Pero, bueno, un concello como o de Barro non se pode permitir parques así. Quen di parques, pois, instalacións deportivas, non se pode... Bueno, e a política social ou centros sociales... en menos do minutiño, empezamos a estar fora de tempo, señor Oubiña. Bueno, política social, pois... Estou vendo que, bueno, eles sí apoian
van apoiando algún tipo de asociacións, a un non lle gusta que o outro apoie asociacións, bueno, hai aí un cúmulo de circunstancias que se o do PSOE apoia unha asociación, ao do BNG xa non lle gusta, igual da outra maneira, se algunha asociación fai algo lle ceden a palabra ao alcalde como máxima autoridade, pois a outra banda xa non lle gusta, fanlle feos aos veciños, entonces eso queda feo, non? Desde o meu punto de vista queda feo. Bueno. Ao final, na política tens que meter, se che gusta, para favorecer ao veciño e axudarlle en todo, e non crearlle máis problemas. A ver se é capaz de contalo nun minuto. Festas, eventos, o tema do mercadillo, digamos que incluso o comercio local, como valora o que fai este goberno sobre eso? Bueno, pois... A xestión, me refiro. A xestión, pois, como o resto todo, que vai encadenado, non? Abandonado. Si que é certo que a festa do viño, a festa que fai o Concello, isto é en opinión, non? Poderíase facer de outra maneira ou non, van a facendo, respetando o que é a festa do viño, poderían a facer mellor ou peor, aí van a facendo, respetando. Despois sí que é certo que poderíamos mellorar pois a cabalgata de Reis, que este ano hubo un pequeno problema con uns permisos, non puderon facela como eles pretendían, por falta de permisos, licencias e demais, non? Isto é unha deixadez por non ter previsto, por non ter, bueno, dependendo que tipo de festa sea, pois tamén lle pertenece a unha persona ou a outro, que eso, depende do que poidamos falar, pois depende dunha concejalía ou depende de outra, porque basase en isto. A feira están intentando traela, pero non son capaces, non desgoberno completamente, uns polos outros, a casa está sin barrer. Señora Oubiña, como se atopou nesta entrevista, nesta experiencia? Pois moi cómodo, moi cómodo. Ten un minutiño para decir o que vostede queira ou dirixirse aos veciños de Barro, o que lle queira decir. Vale, un minutiño. Bueno, pois quedan aínda 2 anos para as seguintes eleccións municipais, co cal, desde o Partido Popular, vamos traballar arreo, tanto eu como o equipo que teño detrás, para darlle a Barro unha alternativa, non? Unha alternativa a este desgoberno que estamos sufrindo desde hai máis de 10 anos, para que Barro sea referente, non? Un concello referente na provincia. Temos polígono, temos Barosa, temos un casco urbano con todos os servicios. Con todo isto, o que mellor temos en Barro son os veciños e veciñas, non? Que están aí, que somos super acolledores, que aproveito desde aquí para dicirlle que me poño a súa inteira disposición para ser a súa voz no Concello, dentro do Concello de Barro. Nada, moitísimas gracias por convidarme a estar aquí esta noite con vos. Insisto na noraboa e nas parabéns por ese segunda filla. Moitísimas Xa gracias. parexiña na casa, sí. Eso é unha maravilla. E polo resto, por estar aquí, moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión que poidamos volver a vernos, de acordo? A vos. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos, co señor Oubiña, portavoz do Partido Popular desde fai 2 mesiños no Concello de Barro, con Matías González, portavoz do PP na Illa de Arousa, e con Eloi Sobrido, terceiro tenente alcalde de A Pobra do Caramiñal. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos, gracias, adiós. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa.
Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.